polo mundo adiante. Mira como me colledes unha parca. Veño ahora mesmo da horta. Non me dou tempo nin a facer o café. Tendes o café listo? Alga me fixo un chocolate hoxe. Hola, que tal? Moi boa tarde. Begoña, aquí estamos. Hola, a que hora empieza? Ya. Moi boa tarde a todos. De Carliña, que xa está aquí Carliña, que leva unha semana traballando como unha campeona. O sea, temos a Carla poñendo cosmos nos seus bancales entre tomate a tomate bueno, témola moi traballadora. Teño vos varias cousas para contar. Carla, isto é só para ti, que che vou contar unha cousa. Estás me escoitando, non? Pois techo que dixi unha cousa. Bueno, Carla, a todo isto, a semana pasada, hai 2 semanas, se non sei cando foi, aí atrás, tivemos un encontro, conocémonos, e trouxome, entre outras cousiñas, trouxome de regalo dúas plantas de fisalis morado, e teños na miña horta. Bueno, pois Carliña, veño de regar o que xa teño plantado, e xa teño os teus fisalis con flores, pero xa con flores para abrir. Estou dudando se quitarllas ou deixarllas quedar porque me parece tan bonito que me bote, porque as plantas son así. Bueno, non, eran un pouquiño máis altas, pero eu en terrinas. Pareceme tan bonito que me queiran botar flor, sendo da miña afillada máis piquichiña, que non sei se deixar a flor, bueno, polo menos, estuve intentada, estaba regando e dixo, botan flor, non poden botar flor. E fixen así, e casi lla quito, pero pois pensín, teño que enseñar a Carliña. Entonces, pois nada, hasta que che enseño non lle quito a flor. Entonces, mañán, porque eu andaba apurada para vir ao directo, entonces, pois, non lle quitín. Pero mañán enseño os teus fisalis, e máis así enseño onde os teño, que están como señoritos, enseñoche a flor, e depois ao mellor quitolla, claro. Hola, moi boa tarde, ten razón Monse, mira, Monse, que está dicindo, bueno, hola Elvira, Begoña, que máis anda por aquí, Margarita, Celi, moi boas, Celi a jefa, vou dicir a jefa, porque cada día que falo de Celi, baixolle categoría no traballo, porque xa vai sin de jefa a subdelegada, despois a secretaria, acabou sendo a axudante de secretaria, non pode ser. Vamos lá, volver a ascender, poñémola no seu sitio. Bueno, pois, Pacucha, que tamén anda por aquí, Lador, moi boas tardes, pero, Monse, dinos, moi boa tarde, Luz, que comunidade, que tal de Pascuas, os afillados e afilladas que temos aquí no canal. Bueno, pois teñemos unha novedade para contar. Na Serra do Galiñeiro estuvo un día espléndido. Aquí tamén. Eu hoxe fun a Pascua, a Padrón, oxe, algo que non me perdo nunca. E San Marcos tamén me gusta moito, ir a Noia a dar a voltiña a San Marcos. Truxen máis cebolo, porque me gusta coller ali, é como unha tradición xa, coller cebolo. Bueno, collen unhas coles tamén, e máis collín uns repolos para plantar, tuven agora ali a fedellar. E iso, que fun a Pascua, non vin ali ningún afillado, nin ninguna afillada, pero, acordades vos da nosa primeira afillada? O sea, a primeira afillada do canal, a primeira afillada, a primeirísima. Tendes vos que acordar dela, que botou unha temporada desaparecida. Sí, non, Monse? Monse acórdase. Bueno, a ver, tamén vais a sabrirse, presidente, que Nieves, teñovos así, descontroladas de todo. Bueno, pois, dadevos todos por saludadas as que están para arriba, Aquí, Begoña, porque está en mayúsculas, dime, estou facendo o cabello de Ángel ca túa receta. Begoña, pareceme fantástico porque, para min, o cabello de Ángel, cando millor está, é así, facelo en febreiro, en marzo, en abril, si che aguantan as calabazas, porque está moito máis curada, teñen moito menos agua, e xa non teñen ese cheiro tan abravío de calabaza,
Entón, para min, a facer o cabello de Ángel ou facer agora recetas con calabazas que teño jardadas, as que foron aguantando, é outro mundo. Recién collidas a min as calabazas non me gustan moito. A ver, hai algunhas clases que sí, pero outras non me gustan moito. Prefiero que estean curadas. Pésanme a gustar en diciembre, nas Navidades. Bueno, que se me vai a olla. Lucía, estaba pensando, a ver se alguén lle acorda o nombre, porque máis eu foixeme a pinza, pero Lucía, acordadesvos de Lucía? Pois, vamos a contar, que me deron unha sorpresa. Como son a madriña principal, vos tamén son des madriñas e padriños, pareceu Lucía, sí. Pois resulta que, bueno, para os que non sabedes ou non vos acordades ou non estabades aquí desde o principio, a primeira vez que se me ocorreu dicir, temos que ser, vamos lá a fillar, vai a ser a nosa afillada, porque era unha rapaciña noviña, porque, non sei, creo que ten agora 12, 13 ou así, bueno, pero cando empezou e nos escribía, dicía que estaba aquí, e que plantaba, e que tal, de juego, unha nena tan pequena, e que lle guste plantar, bueno, agora xa estou curada de espantos, porque agora xa temos a Carliña, con 5 anos, plantando e poñendo tajetes e dando clases de hortelar na súa escuela, aos seus amiguiños e amiguiñas, está facendo de profe. Bueno, pero daquela Lucía, pois, era a afillada que tiñamos. Bueno, pois resulta que onte fun a dar unha charla ao Val do Dubra, dunha feira que había así que se chama a Feira do Abril. Bueno, pois é unha feira pois con pulpo, churrasco, con vacas, con tractores, artesanía, non sei, manualidades, bueno, está moi ben. Eu non a conocía, entón chamarme para ir dar unha charla e fomos ali dar a charla. E claro, encontríme con un montón, encontríme super arroupada, o sea, dime un baño de masas que a ver que me baixa a hora do pedestal, porque tamén vos vou dicir unha cousa, claro, ali chegou un montón de xente que me conocía, que morría ca gana de me ver, xente nerviosa por falar comigo, eu encantada, claro, pero é que non sei, non acabo, como son unha persona cercana, tampouco non acabo de entender que a xente se poña nerviosa por falar comigo, eu estou encantada de saludar a xente. Ben, pois estaba como saludando a xente, fixeron cola para falar comigo porque claro, que as divas é o que temos. E nesto que venme un chaval e dime, hola, mira, bueno, que se dou a conocer, son o pai, esta é Lucía, dale, colleu, Lucía, que din así, a túa afillada, que din. Non me digas eso. Bueno, pois temos unha afillada guapísima, quero que o sepades, uns ollazos así de grandes, sei se son verde clariño ou azul clariño, máis guapa, máis feitinha ela, máis buiña. Pero, bueno, ausentouse porque pois estaba dedicándose a outras cousas, estaba estudiando, estaba pois sacando a súa vida adiante, pero que me alegrou moitísimo e que me fixo sentir moi feliz. Ollo, tiñamos día libre polo que fora, que eu non preguntín tanto. Pero son de Ourense. De Ourense viaxaron hasta Ribeira ca esperanza de verme por casualidade, quero dicir, tampouco me dixeron nos casomos tal, podemos... que non podería, porque claro, eu estaba preparando a charla e todo para mí po Val do Dubra, pero non me falaron nin nada, pero eles viñeron ca esperanza de verme por Ribeira, porque como os sábados hai mercado, e non me viron, claro, porque non podía, non me daba a vida, tiña que ir tiña que viaxar. Pero encontráronse con miña nai. E presentáronse a miña nai, sacaron unha foto con ela, bueno, miña nai encantada. E claro, miña nai depois chamoume e dime, Nusca, encontrime ca túa afillada, dixo eu. Bueno, ca túa afillada do Facebook. E eu, bueno, pois non sei que. E como se chamaba, mamá? Ai, e díxomo, pero non me acordo. E eu, bueno, pois, e quedou así. Como eu, cada neno ou nena que vexa menor de edad ou así, que me estea falando por aquí, eu xa son a súa madriña, eu sou a fillo de todo o mundo. E eu, pois, non sei quen será.
Bueno, pois enteráronse que depois á tarde tiña unha charla no Val do Dubra, pois desde Ribeira foron hasta o Val do Dubra para verme. Eu espero estar sempre á altura dese cariño. Espero non defraudar nunca a esta xente. A vos, a ninguén. A ninguén, quero dicir, pero espero estar á altura sempre deste reconocimento de cariño así, porque viaxar desde Ourense hasta Ribeira, desde Ribeira hasta o Val do Dubra, miraron toda a charla, porque din a chapa, 1 hora e media, ben, e despois viaxaron outra vez de volta para Ourense. Agradecida. Bueno, vamos a empezar a entrar en materia, é que estaba moi orgullosa estou moi orgullosa dos afillados e das afilladas, entón tamén teño que falar deles. Ola, aquí na zona de Pontevedra fixo moito norte, vento norte. Aquí é que, a ver, estaba facendo moito vento, pero era norte máis nordés, cambiaba. Pero pola lúa, pero é que unha vez que a lúa xa medrou que tiña que medrar, empeza a ir en devalo, tamén devalo o vento, a canda a luna, pero que faja norte, pois entón non podedes plantar, tendes que esperar aínda. En Pontevedra, ola, nós aquí na zona de Pontevedra fixo moito norte, deberías regar os allos, son de finales de noviembre, non deberías de regalos, mira, de feito faz moi ben, Carmen, en dicirme cando os plantastes, porque de finales de noviembre teñen diciembre, xaneiro, febreiro, teñen 3 meses, eses allos teñen unha altura de máis de medio metro, eso espero, que tipo de allos? Os rojos ou blancos, non? Igual non son tan altos, igual só son de 25-30 centímetros. Quero pensar, Gustaríame velos. Así que, porfa, Carmen, si mándame con foto a radio o mensaje. Eu voucho responder aquí igual, pero eu quero ver eses allos. Porque realmente os allos non deberías de regalos, non se deberían de regar nunca. Que pasa? Que depende tamén de como veña o clima, porque se ti os plantas no seu tempo, e o seu tempo é con moito frío, dependendo da zona que seas, mima, que pelos teño, dependendo da zona que seas, non é o mesmo plantalos aquí na costa, que plantalos no Val do Dubra, que xa me enterín que ali teñen outro clima tamén así diferente, que plantalos en Ourense, por exemplo, non? Vos pensade sempre que os allos teñen que coller un par de meses de estratificación. Isto significa que teñen que estar un par de meses en terreno moi frío, para que empecen a botar raíces con moito frío, pero non empezan a botar o gomo para arriba hasta que están ben establecidos con raíces suficientes. En esa época non se rajan porque estamos no inverno. Despois chega, pois, dependendo cando os plantaras, xaneiro, febreiro, empezan a botar o peteiro para arriba, dependendo de cando os plantaras. Pero tampouco fai falta regalos porque xa aínda chove, e no caso de non chover, o frío que fai pola noite, o rocío da mañán, chégalle como humedad suficiente para seguir o seu desarrollo, sin regar nada. E claro, os de Carmen agora teñen 3 meses, os allos aínda están solo con raíz e co peteiro para arriba, aínda non empezaron a facer o bulbo. Que pasa? Que se os regas e un exceso de riego aos allos pode facer que mermen as raíces, que non faga bulbo ou que che faga unha cabeciña de allos así de chiquitina. Entonces, eu non o rego, non lle fai falta, a non ser que bote sin chover desde xaneiro. Te imagínate que os plantas en diciembre e en xaneiro xa non chove, nin en febreiro, nin... Home, pois sí, entón hai nos que mollar, pero co que choveu este ano xa están desarrollados o suficiente, agora hai que deixar que en seco, porque agora co frío, que a diferencia de temperatura da noite para a primeira hora da mañán, xa hai humedad nas ervas, non na terra, porque se molla la sola. Me imagino que aí de onde eres tamén pasa iso. E iso se lle chega como humedad. E despois, máis pa diante, cando xa non chova nada de nada, faga moito calor, tampouco fai falta regalos porque están desarrollando o bulbo e o que ten que facer é enjordar o bulbo sin agua. Esa é a miña maneira de atender os allos. Nós, rego, nunca. Bueno, para dicir nunca, ao mellor algún ano que os plantín
máis tarde do que debería, por eso se di que en xaneiro xa vai algo tarde para plantar os allos. Pero bueno, se os plantas en xaneiro e teñen que botar 2 meses en frío sin botar o peteiro para arriba, febreiro, marzo, empezan a botar o peteiro, apuran moito, entón sí que hai que regalos, pero se non, non deberías. Amiga, quero plantar arándanos, algún consello? Comprar plantas primeiro de arándanos. Mira, os arándanos Rock Machine. Os arándanos é un tipo de fruta que necesita que o terreno sea un pouco ácido. Non sei onde está esa horta. Eu quero pensar que como me falas en gallego e con jota, amiga, quero dicir, eres da zona occidental, costeira de Galicia, de algunha zona de Galicia, que é onde temos a geada, ese fenómeno característico dialectal. A geada. Bueno, pois me imagino que eres desa zona e nesta zona xa temos a suerte de que o noso terreno é ácido. Pero, se queres plantar arándanos, vouche dicir que é un tipo de planta, primeiro, que necesita a terra ácida. Se a túa terra non é ácida, non se te ocurra botar cal. O cal non se bota, a non ser que fagas un análisis e che dixan necesito, senón non se lle bota. Eu, ao contrario, ainda acidificaría un pouco máis, o sea, vaite coller picaños ao monte ou colle un pouco de corteza de pino, por exemplo, mesturo ca terra, ou serrín, se serrastes estes días madeira de pino e tes serrín de pino, mézclallo ca terra, porque o pino ou a acacia vai a axudar a que o terreno se volva un poquinho máis ácido. E iso é moi bo. Pero, sobre todo, os arándanos non queren para nada terrenos compactados, duros. Ten que ser un terreno soltísimo e se tes que facer algo para que o terreno estea solto, falo. A mellor maneira sería, pois, mesturarlle. Fas unha cova, quítala para un capacho e nese capacho mesturaslle, pois, unha parte da túa propia terra, unha parte de area e unha parte de arcilla expandida. Isto vai vos axudar moito para facer según que plantíos. A arcilla expandida é moi boa para airear a terra, para drenar a humedad, para aguantar da humedad, porque a arcilla expandida, quero que o notedes todos, si estades aquí no directo soledes coller notas, esta é unha das notas que tendes que coller. Teño que comprar arcilla expandida, porque en calquera momento fai falta para mesturar con terra. Calquera cousa, a ver, calquera non. Por exemplo, sanorias, eu non lle poñería arcilla expandida, porque a arcilla expandida non se descompón, é eterna. Bueno, non sei eterna hasta cantos anos, pero uns cantos centos de anos sí que aguanta. Porque, sabedes o que é a arcilla expandida? Mima que tanta xente aquí falando. Eu sin facer os casos. Que son os picaños? Son as follas do pino, o arume, que se chama tamén, ou que son as follas de pino. Como lle chamades vos? Palluso tamén se chama. Palluso, picaños, arume, follas de pino, follas de piñeiro. Bueno, yo hablo castellano e portugués, así que estoy entendiendo todo. Pues, bienvenido, Gabriel. De que estaba falando? Hola, son Dani. É verdad que vin tamén. Ai, Dani, gracias por me falar. Teñamos que... que rabia. Vou enseñar o que me regalou Dani, a ver si... A ver, espera, a ver si nos van buscar, porque os teño arriba, non vos vou deixar aquí solos tanto tempo, pero... Voulle dicir, vaime coller os pendientes que me regalaron onte. Dani. Que estaba falando que xa abrín 7 frentes. Bueno, isto pásame moito, pero é porque o meu cerebro vai a 500 cousas, teño dividido en cachos e estou a falar de todo e non acabo nada. Teño que falarvos do de Dani.
É verdade, 124 personas, 64 me gusta. Por favor, dadelle ao me gusta. Xa que estades aquí, porfa, dadelle ao me gusta. Gracias, Gary. Bueno, pois resulta que venme outro afillado máis que aínda non tiñamos apadriñado, pero agora xa está apadriñado. Temos o outro Dani, chámase Dani. Bueno, pois Dani ven á charla tamén. E Dani, cando acabín a charla, foime comprar un regalo. Foime comprar uns pendientes que xa puxen ali no momento. E anduven con eles toda a noite, Dani? Prométoche que depois que din ali ca orquesta un pouco, por certo, unha orquesta moi chuli, e regalaron estes pendientes. Son 2 arcoíris con unhas nubes, así, e quedan super ben, vamos a poñer. Dani, moitísimas gracias. A ver, un aquí, outro aquí. A ver. O regalo de Dani, mira. Moitísimas gracias, Dani, que foi a comprar. A ver, bueno, vamos a ver, que me despisto, que me vou. Estábamos falando dos arándanos, da arcilla expandida, que apuntara deso da arcilla expandida, porque ídela a necesitar non, por exemplo, donde son sanorias, pero a arcilla expandida o que é? Pois collen a arcilla é un tipo de barro, e o que fan é como facer bolitas, dependendo de porque se venden en varios tamaños, collen as bolitas e cociñanas a altísimas temperaturas. Entón, o que consigue é que expándense e quedan como burbujas de arcilla, pero burbujas como a de aire, non pesa nadiña. Podes comprar un saco de 70 litros e collelo así cunha man. É como se fora aire encapsulado en arcilla, cociñada, cocida a altísimas temperaturas. Entonces, eso é como se fora calquera outro tipo de arcilla, e se hoxe en día estamos conseguindo encontrar en yacimientos arqueológicos cachos de vasijas, pois estou mismo, porque é arcilla cociñada. Entón, se tendes un terreno moi duro, a arcilla vai vos axudar. Pero non a poñades, por exemplo, en donde plantedes as zanorias, ou peneirades antes, esa terriña, e despois plantades as zanorias tamén. Gabriel, te repito, cuando dices español te estás refiriendo al castellano. Claro, es que tan español como el catalán, el euskera o el gallego, sí. Gracias, Lador, por dicirlo, que non sei cal foi a pregunta, pero eso. Moi boas desde a Guarda. Aquí fixo moitísimo norte, polo menos 10 días, continuos día e noite, secou moito a terra. E aquí tamén, Ola, os meus allos están nacidos en un bancal. Planteinos en xaneiro, pero a terra está moi cuarteada e, sobre todo, dura. Non ten pedras, pero cóstame quitarlle as ervas e todo. Valeránme. Vaille a costar moitísimo. María, este ano que sei o que Dios queira. Saberemos como sale o conto. Pero, cando queres plantar unha cousa, que o que queres comer dela é precisamente o que está enterrado, como é o caso das cebolas, como é o caso dos allos, dos puerros, son plantiñas que non deberían de encontrar impedimento ningún para expandir a súa raíz, porque o que queremos comer é a súa raíz. Se ti tes os allos plantados nun terreno moi duro, a ver, que podes ter suerte e iren máis ou menos ben, pero que posiblemente o máis seguro é que non vayan ben, e agora non lle hai que facer, porque, claro, só os plantaste en xaneiro, se teñen 2 meses ou así. Entonces, trasplantalos non ten sentido, pero po ano que teñas en conta, mira, o que temos que acostumbrarnos, que se queremos plantar algo, temos que plantearnos ter composteira. E non me estou referindo con composteira a unha desas que dá o ayuntamiento, que tamén está ben. Bueno, que non está tan ben, porque eu non a quero, ou sea, porque é plástico.
pero que está... Quero dicir que para facer compost non é necesario ter ningún instrumento, nin composteira, nin termómetro, para tomarlle a temperatura, nin tampouco tes que ter un medidor de pH, porque tes que controlarlle o pH. Mentira, nin tampouco tes que ter un pau para remexelo, porque agora parece que se non tes utensilios que non sabes facer compost. Vous a dicir un secreto que xa sabíades, pero vous a dicir un secreto. O compost non se fai, ocurre el solo, sucede. Ti solo tes que deixalo en un sitio controlado, pois naquela esquina sempre, e deixar que se descompoña, que nin sequera hai que nin que tapalo, nin que poñerlle paredes, nin poñerlle techo, nin poñer... Non é necesario. Outra cousa é que queiras perfeccionar todo o que é o proceso de compostaje, sí que se pode perfeccionar moito, acelerar o proceso, comprender os problemas que ten unha composteira, eso sí que se pode, pero en principio, se empezas, non tes que saber nada, faime caso. Despois todo canto sepas sobre unha composteira é benvido, pero en principio non tes que saber nada. É máis fácil facer compost que plantar lechugas, porque as lechugas ainda tes que saber de tipos de lechugas, cando plantala, que a luna está, cando se pode trasplantar, que tal. Para compost non tes que saber nada, só tes que saber que é 100%, 150% necesario para ter unha horta, porque o compost é a base dunha horta san. Alimentar as plantas a base de compost é a única maneira san e saludable para unha terra que sea regenerativa, que se coide a si mesma, que non necesite cada ano menos coidados pola nosa parte. Compost, humus de lombriz, todo eso. E olvidarse de darlle de comer cousas artificiales. Compost, humus e humus de lombriz. Temos que aspirar a ser capaces a darlle de comer ás nosas plantas co que nós fabricamos, que non o fabricamos nós, simplemente destinamos un sitio, non, fan falta polo menos 2 ou 3 sitios diferentes, non vale con ter unha composteira solo, eso non vale, porque o compost, para min, estou vos falando sempre desde a miña experiencia de toda a vida. Un bo compost, para min, ten que ter un ano, mínimo, como mínimo. Despois dun ano, pois, empezas a transformar xa en humus. Eso sería xa el top, o sea, nivel pro. Conseguir facer humus, pero para iso tens que ter polo menos 3 ou 4 composteiras. Unha delas empezas a encher todas ao mesmo tempo, pero só vacías unha cada ano. Entón, cando chegues á cuarta composteira, ese compost xa non é compost, se é humus. E iso é a maravilla que lle podes dar á túa horta. Fruma, pico, moi... Claro, estabades falando ainda dos picaños, e eu xa me quedín por aquí, Dios mío. A ver, vamos a estes que son así como máis largos. Hola, estouche a ver pola tele. Hola, que tal? Te che ver pola tele, estamos a ver así nun cacho, porque o outro cacho está en negro, ou está a tele toda expandida, e teño a cara así, deste tamaño. Estamos a ver pola tele, e tuve que entrar polo teléfono para che dar ao like. Bueno, pois, maravilloso, mira, ademais, a ver, agora xa non é tanto mal, 130 personas, 107 me gustas, non está mal, pero recordámoslo igual, se estades agora aquí neste vídeo, dadelle ao like, que non costa nada, buscade onde hai así unha man e faivos a man. Saludos a Lolo, pois eso, moitas gracias, xa llos darei a Lolo. En Vigo chamase Pico Picaño, boas tardes desde a Guarda. Hola, me regalaron un esqueje de peramelón, lo cambié de maceta y dobló el tamaño. ¡Oh, genial! Lo que pasa es que las hojas son muy flacuchas. Donde salen las hojas nuevas parece que están quemadas.
Susanita, gustaríame tanto ver moitas fotos do que me estás dicindo, fotos claras que pode eu ampliar e mirar. Podeo diagnosticar eu ben, porque, a ver, eu conoço perfectamente a planta, pero o que ti me dís, ao mellor, non interpreto como ten que ser. De todos os xeitos, mira, se che regalaron ouro o esqueje, e o tuvestes nunha maceta, non, cambiástelo de maceta porque che deron nunha maceta pequena e puxéstelo nunha maceta máis grande, me imagino. E agora doblou o seu tamaño, pero as follas non che parece que estean ben. Non sei de onde eres, Susanita, que non me acordo, que eu sei que estás por aquí moitas veces, pero non me acordo. Entón, que pode estar pasando? Que non sei, porque me gustaría ver unhas fotos. Poderíasme mandar á radio tamén, porfa? E así quedame ali pendiente cando poida contestar, pois contesto a través da radio, pero así mandas máis fotos. Sabes que pasa, Susanita? Que se fai frío na túa zona e se este nordés ou norte, vento norte que hubo insistente durante polo menos 10 ou 12 días continuos, sufre moito porque é unha planta que lle gusta o caloriño, porque é un tipo solanácea e necesita sol. É unha planta que necesita sol. Entón, estaría genial que me mandares unha foto. E con este frío sufren moito e están como invernando. Pero eu aseguroche que tan pronto como a poñas na terra, porque mellor está na terra, que é unha planta que expande moito as súas raíces, moito, casi o tamaño que ten arriba, pono abaixo en raíces. Tamaño, non é que faga unhas raíces como unha fregona que sean tupidas, eso non, pero sí que saca como as raíces como de madeira, leñosas, cara abaixo. Entón necesita sitio. Pero eu estou segura de que en canto empece a darlle ben o caloriño, que se vai a encher de follas de un xeito maravilloso. E ollo, repito, non me cansarei de avisarvos que se tendes esta planta, acordaros que necesita fertilización extra cando empece a botar flores. Bota unhas flores color lila, cunhas rayiñas blancas, moi parecida á flor da borraja, moi parecida. Sí, da borraja é moi parecida. Tamén se parece moito á flor da pataca. Tamén. E claro, como bota tanto fruto e bota frutas grandísimas, necesita fertilización extra. Así que, cando empece a botar flor, humus, compost, humus de lombriz, lixiviado, té de humus de lombriz, calquera cousa que sea como asumible inmediato e que lle dé a vitalidade durante todo o verán, para que non frene a súa creatividade, porque senón non vai a botarvos fruto. E ollo con botarlle ningún tipo de caca, porque senón é cargas de nitrógeno e o nitrógeno fai que as plantas boten follas pero que non boten flores. Entón, as cacas ningunha, nin de cabalo, nin de ovella, nin de galiñas. Botades á composteira. Tendes 4 composteiras, que vos mandín ter 4 composteiras, entón botades a caca toda nas composteiras, que se descompoña. Aí é o mellor sitio onde botala. Teño unhas frambuesas con espiñas. Frambuesas con espiñas. Pero son unhas espiñas moi pequeniñas, non son... O sea, é como se fora rasposa, pero non ten espiñas grandes como unha rosa, porque senón eso está mezclado con algo. Están empezando ca flor, pero xa están empezando a salir os novos brotes polo pé. E logo desmádrase. Como procedo? Dios, Alicia, como me gustaría ver do que me estás falando tamén. Porque sabes que me extraña? Vouche dicir unha cousa. As frambuesas non teñen por que ter espiñas, que non sei, espiñas tipo como un naranxo, ou unha lima ou así, que bota unhas espiñas, ou espiñas como unha silveira, como unha rosa. Porque é verdad que a frambuesa sí que... A ver, hai frambuesas que non teñen nada de nada, que son así como máis largas, un tipo mora sin espiñas. Pero a frambuesa que teña espiñas, xa me extrañou cando estaba lendo, pero agora que me dis que bota os brotes polo pé e desmádrase, igual é que estaba inxertada en un espiño bravo ou en un tipo de silveira e que o que che estea brotando sea unha moreira.
en vez de unha frambuesa. Ti ves de inxerto. De todos os modos, como procedes? Ti eres a que manda na túa planta. Non podes deixar que unha planta bote por abaixo un montón de brotes porque... Non, ti quítallos, córtallos, sempre cunha tixeira para non facerlle daño, porque ao mellor pensas que é moi tierno e despois esgasas para baixo, sacas unha telilla e faslle daño, non? E por aí despois pode haber problemas, hongos ou podeche pudrir. Entón, colles unha tixeira e todo o que che estorbe por abaixo, quítallo. E a forza que tiña botando brotes que bote cara arriba en botar flores e así. Non lle podes deixar ir todos os brotes arriba. Este é como un rosal. Ti queres que un rosal sea un pé como con forma de árbol e todos os brotes, cada vez que os botai, os que quitar, da igual que sea luna chea, luna nova, primavera, otoño, invierno, primaveroño, da igual. Ti si queres que o rosal teña un solo tallo e que só che brote arriba, todo o que nasa deso de arriba para baixo, quítallo. Ou galán de noite, por exemplo, o galán de noite é un tipo correeiro, é unha maravilla de planta porque eu estou namorada dela, porque chega a noite a partir de finales xa de primavera, verán, todo verán e casi todo otoño, un aroma inmenso, que tamén se chama dama de noite. Pero claro, se a deixas ir de madre a toda ela, botache brotes por todos os lados e ocúpache toda a horta, se a deixas. Tens que estar seguido en riba dela. Xa che digo, eu non miro nunca nin se é primavera, verano, luna chea, creciente ou que sea, para quitar eses brotes novos ou eses chupóns que nacen, por exemplo, nos masanseiros, que cando te das conta miden 2 metros, e que son verdes, que nacen totalmente vertical, así, cara arriba, e se colle la tixeira, ras, sin piedad, e sin mirar fecha, ni luna, ni horario, ni nada. Así que, ti como procedes? Pono a túa total, o teu gusto, Alicia. Ten tempo a brotar por outro lado. Moi buenas tardes desde Asturias. Hola, que tal? Saludos, Nusca, desde Granada. Ai, que tanta xente hai por aquí, Dios mío. Outra pregunta sobre os allos. Sigo en español, que soy francesa, e o galego cóstame un pouco. Bueno, non hai problema, Elena, vos escribídeme no idioma que queirades, que eu entendo todos, hasta o japonés. Non entendo, pero non vou a lelo e listo, pero en castellano sí. Los míos tienen varios tallos, nunca vi los ajos así. Me parece extraño, como si tuvieran algún problema. Varios tallos. Pero é que entonces ajomaron, eso non é bo, Helene, quero que me volvas a escribir e pon algún emoticono para que eu poida como ver un mensaje, porque senón pásame desapercibido, sinto moito, pero son xente escribindo e non me dá tempo a ler todo. Con tallo refiéreste, porque os allos botan moitos laxos, como follas largas, planas, largas, pero tallo floral non pode estar botando agora xa tallo floral, é super temprano, porque senón greláronche, non estaba ben esa semente, entón xa non vas a conseguir allos, aseguro, o sea, podelos comer como ajos tiernos. Quero que me expliques ben, unha cando os plantastes, outra si vives en Francia, se o teu clima é parecido aquí ao gallego, e outra, cando dis tallos, refiéreste a follas largas, planas, que son as do propio allo, ou refiéreste a que ten como un tallo floral redondo, como se fora un lápiz de escribir, si ten como varios tallos deses, si é iso greláronche. É que me extraña moitísimo que non estaba ben esa semente. Moi interesante o vídeo das miñocas, alégrome moitísimo que che gustase, Bego. Nusca, teño compost na composteira. Nusca, teño compost na composteira, claro, pero aínda que me dixeron que non tería que ter mosquitos, está cheo de mosquitos, algún consello? Eu aconsello che que lle fagas caso a quen ti crees que é máis sensato falando, porque se alguén che dixo que non podes ter mosquitos na composteira, eu che dixo que sí, eu que non podo facer é desmentir
a quen che dou outro consello, sabes? Eu douche os meus consellos. O sea, nunha composteira os mosquitos están porque botastes moita fruta, demasiada fruta, cando a fruta se descompón, ou moitas tonas que estaban como verdes e quedaron como apiñotadas e fixeron como calor, fan como unha descomposición e cando empezan a prefermentar, ti non o notas, bueno, sí que o notas que cando abres a composteira hai un cheiro como ácido e como a vinagre, como un pouco a vinagre quente, unha cousa parecida, pero é que claro, están facendo como unha fermentación por tela moi apiñotada ou porque botastes moita fruta ou pouca fruta, pero encima dunha cama de erva verde, que poden ser moitas causas. E entonces, claro, iso fai como unha fermentación e empeza a desprender uns bafos parecido o que che digo, como se fora a vinagre quente, e iso atrae como locos a mosquitos, pero non fan mal ningún. Nunha composteira, todos os bichos, non sendo as ratas, porque se van parir ali, algo fixestes mal, pero se tes instalado ratos ali non pode ser, pero o único bicho que non é benvido na composteira é iso, o rato, porque o resto, os mosquitos están facendo o seu traballo. Vouche dicir unha cousa, mira, os mosquitos están na composteira porque ti botastes fruta, estou segurísima que botastes, pois, ou moitas tonas de fruta, ou, xa che digo, pouca fruta, pero encima de unha cama quente, por exemplo, erva verde que provocou calor, e iso fixo a descomposición acelerada, demasiado rápida, desa fruta, non? Para que fixera como ese cheiro avinagrado. E os mosquitos van a ir aí porque se sinten atraídos por ese cheiro. Benvidos sean, son benvidos. O sea, todos os bichos son benvidos, pero eses mosquitos solo, únicamente van a estar nesa composteira o tempo suficiente para que hasta que a fruta se descompón de todo. Despois, os mosquitos xa non teñen nada que comer aí, porque eles van cando a fruta se está descompoñendo antes de que se descompoña de todo. Despois, eses mosquitos van se aparecen outro tipo de insectos que son os que comen o seguinte proceso de descomposición desa fruta, non? Bueno, pois, e agora, claro, eu non che podo desmentir o que che dixo outra persona. De feito, non sei, a min non me... É que non me agrada moito que me pregunten, mira, que ti dis isto e a min dixéronme o contrario. Sabes, porque é poñerme a min entre a espada e a parede para que eu desminta a esa outra persona. Non, o sea, eu digo como fago as cousas e cando as digo é porque sei como funcionan, porque teño experiencia no tema e quero volo enseñar como eu o fago. Nin é a verdade absoluta, nin é o que a ti ao mellor che vai a funcionar na túa terra, na túa horta, co teu clima, nin nada, pero a min sí. Entón, eu o que enseño é a miña experiencia na miña horta, na miña terra, ao largo de toda a miña vida, todo o que fun aprendendo. Entón, agora ti colle o consello que vexas. Eu digo que os bichos nas composteiras están facendo o seu traballo, e benvidos, todos. Por que as follas do limoeiro se poñen amarillas? Pois, Dani, encantaríame ver esa foto e encantaríame ter unha pregunta túa na radio para contestar esta semana. Eu sí, encantaríame. E máis, Dani, se te atreves, Dani é o noso afillado, que se non me engaño, claro. Bueno, Dani, que se te atreves, gustaríame que a mandaras en forma de audio. A radio mandades as preguntas como nun WhatsApp. Escribes un WhatsApp calquera. Bueno, pois ti pódelo escribir, podes mandar fotos, podes mandar un pequeno vídeo, podes mandar un audio dicíndolle o que queres preguntar. Entonces, se mandas o audio, só poñen esta semana. Este jueves xa che contesto. Claro, as follas do limoeiro poñense amarillas, pero por que? Pois gustaríame ver o sitio, gustaríame saber cantos anos ten o limoeiro, gustaríame saber se está ben podado, se é noviño, se está en un sitio que está moi encharcado, porque que un limoeiro, naranxeiro, pomelo, lima, mandarina, concuat, o sea, calquera tipo de cítrico, é moi normal, o
O sea, porque eu teño que facer un vídeo solo desto, clorosis dos cítricos. Teño que facelo. É moi normal que se poñan amarillos, e non sempre é un problema. Por que? Dadevos conta, a maioría dos frutales, isto é para que pensedes, a maioría dos frutales, cando chega o frío, eles notan que chega o frío, saben que ven aí un tempo no que non van a ser capaces de soportar as heladas, e saben que se deixan quedar as súas follas todo o inverno aí, a través das follas van a sufrir queimaduras. Eso saben os árboles. Que fan para evitar as queimaduras a través das follas? Pois entran en senescencia. Iso quere dicir que empezan a apagar as follas, todos os nutrientes que había en cada folla absórbense, reabsórbense, van para o tronco, para as raíces, o árbol ponse como fuerte, cárgase de reservas que tiñan as follas, carga de reservas o tronco e ordenadamente deixa caer as follas ao chan e entra en letargo, o sea, entra a dormir. Pois casi todos os frutales, masanseiros, pereiras, melocotóns. Que pasa cos naranxeiros e cítricos en general? Que en pleno inverno, están madurando a súa fruta. Son uns árboles que traballan moitísimo. Témolos en moi pouca estima po moito traballo que teñen que facer. Ahora mismo, xa deberíamos de ter recollidas as naranxas, os limóns ou tal, para que non se xuntara a colleita do ano pasado cas flores deste ano. Obviando que xa sei que hai naranxos ou limoeiros que botan 2 anadas, pero o normal é unha. Entón, empezan agora a florecer. A finales de primavera empezan a cuajar os frutos, vanlle medrando durante todo o verán e no inverno están madurando, o sea que bota traballando todo o ano. Aínda encima é un tipo de frutal que non tira as follas no inverno, o sea que soporta heladas, soporta chuvias, soporta aguas, soporta encharcamentos na terra demasiados, eso soporta lixiviados, o sea, de nutrientes, porque os nutrientes, ao chover moito, a agua escorre e vai lavando o sitio no que está. E o prove ten que soportar todo eso, e encima seguir medrando as súas naranxas e seguindo aportándolle o necesario para que maduren en pleno inverno, sin sol. Entonces, é moi normal, e isto non quere dicir que sexa unha enfermedade, que os nosos naranxeiros, sobre todo se non lle damos un aporte extra de nutrientes específicos para a floración durante todo o otoño e durante todo o inverno, que están traballando como leóns, é normal que viren as súas follas un pouquiño amarillas. Pero claro, cada caso é cada caso. Pode ser falta de nitrógeno, pode ser falta de magnesio, pode ser un exceso de nitrógeno que non lle permite absorber magnesio, pode ser unha falta de ferro, pero non sempre, é o menor dos casos, pero parece que temos como relacionado que naranxeiro, follas amarillas, carencia de ferro, vamos a botar ferro, e non millora, claro, porque non era o ferro que necesitaba. Entón, penso que teño que fazer un vídeo explicándovos ben cales son os diferentes tipos de clorosis. Clorosis significa o que é a palabra esa, apuntade. Clorosis. Simplemente é que unha planta non ten o color que tería que ter, estando sana completamente, e ten un color máis pálido. Iso é o que significa a palabra clorosis. Non é unha enfermedade, é o significado de que unha folla, en vez de estar verde color hedra, que todos temos na cabeza cal é o verde que ten que ter un limoeiro para que estea san. Pois sabémolo todos. O color hedra. Bueno, pois todo o que baixe dese color para cara amarillo chamase clorosis. Pero, bueno, pode ser unha enfermedade, unha carencia de calquer nutriente ou que sexa, sabes? Entón, claro, neste caso, gustaríame saber, ver o que me estás contando para eu poder axudarte a diagnosticar.
Quero plantar cebollas, dinos Luisa. La luna está bien para plantar? A luna está de valo, a luna está caendo para baixo, o sea, está no perfecto, creo, de todos os xeitos, déixame mirar, pero vamos a mirar. Bueno, para que teño secretarios e secretarias? Mirademe aí como se a luna entrou en de valo. Eu voulle falar como aos indios, como luna hoy. Menguando, ves? Se entrou en de valo. O sea, este mes, a partir de hoxe, podedes plantar de todo o que cairades. Non quero que me desmintas o que me di outra persona. Bueno, entendín mal, ojo, simplemente me gusta como explicas ti as cousas e quero aprender de ti porque non son ningún experto. Vale. Gracias polo teu consello, vémonos nas redes. A ver, sabes que pasa? A ver, pois entendino mal. A min o que non me gustaría, por exemplo, é que despois foras onde esa persona e lle dixeras o que me dixestes é da mentira, porque me dixo Nusca. E dirá el, e quen é esa Nusca para dixirche o contrario do que dixo eu? É que realmente eu non sou ninguén. Entón, pois, bueno, entendinche mal, nada, non, pois queda falado e gracias por dixirmo. Nusca, ti faz rosca de Pascua? Cada vez fago menos, porque sabes que pasa? Antes, na casa aquí, comían todo o que eu facía, pero agora, ás veces recesa hai, pero bueno, sí que a fago, quero dicir, non teño problema en facela. O que pasa que esta semana xa non. Onte fun traballar, hoxe estou aquí no directo, fun a Pascua a mañán, veño de plantar os repolos e mailo cebolo, así. Podes facer un vídeo explicando. Ten 3 e está algo encharcado. Ten 3. 3 que? 3 anos. A ver, que eu non son adivina, non me mandes. Mira, Dani, vouche dicir unha cousa. Cando me escribas un mensaje, aínda que sea grande, ti podes escribir un mensaje aínda que sea grande. Podes poñer emoticonos bonitos para que eu, como que me chame máis a atención para poder miralo. Ou escribir algunha palabra en mayúscula porque me chama un pouquiño máis a atención, non? Pero non podes escribir unha frase en cada mensaje porque me pasa desapercibidos. Sí, son 3 anos. Pásame desapercibidos, porque ao mellor só leo un mensaje e que me quiso dicir con isto. Entón, toda a pregunta xunta. Ten 3 anos. E sí, está algo encharcado. Pois ao mellor o problema é ese. Si só ten 3 anos e ainda é chiquitín, estou segura que é do teu tamaño máis ou menos. É que ten o grosor, non sei, pois dunha muñeca, así. Si o ten, máis ou menos 3 anos, claro, que dependendo dos anos que tiña, cando comprastedes, que iso tamén influye moito. Pero aínda estades a tempo de trasplantalo sin que sufra moito, e máis, agora mismo, quer dicir, non ides moi tarde para facer un trasplante de un frutal. Non é a mellor época? Pode ser que non. Non é a mellor época para un naranxeiro? Pode ser que non. Pero non estamos no verán. Entón, aínda estades en boa época. Si tes outro sitio na horta, donde vesas que está menos encharcado, que podades botarlle a arcilla expandida, un pouco de grava, un pouco de gravilla, pedra desta que é pequeniña no mismo burato, para axudarlle a drenar agua e para que lle vaya mellor a partir deste ano. O sea que podeslle facer o trasplante. E dinos Cilurniga, non sei pronuncialo porque non sei que significa. Estoy haciendo un repaso de todos tus vídeos porque en alguno explicabas lo de hacer una especie de saliva y no lo encuentro, lo tengo en la planta de la menta. Si me dices en cuál vídeo está tu explicación. Lo que hacer con una especie de saliva. ¡Ay, Dios! Perdona, non te entendía. Vale, comprendido. Vistes un vídeo onde enseñaba que nunha planta había como se fora un escupe, non? Unha saliva. Iso é un bicho. Si telo na menta, me dixeste, sí, tamén. Bueno, porque lle gustan as plantas fuertes, tamén pode estar no prixel, pode estar nas zanorias. De feito, eu, mira, o vídeo que fixen estaba nas zanorias. Pero podes xa quitar ese cachiño de folla incluída e suele ter un bicho aí. Ese bicho o que fai é
vai comendo, ánclase como se fora unha especie de pulgón e ánclase na planta e vai comendo a planta. E ca súa propia saliva envólvese, encapsúlase en saliva, en burbujas blancas, para protegerse do sol, porque ten a piel moi delicada. Para protegerse do sol, porque é moi delicadiño, para protegerse do aire, de que non lle dé a luz directa, porque é moi sensible. Entón, como quitalo? Colles unha manqueira, telo na menta. A menta non ten problema ningún, ainda que lle deas con un bo chorro de agua, non pasa nada. Colles a manqueira, poslle relativamente fuerte e faslle e xa llo quitas, o sea, porque é unha saliva que, pois como a nosa, non ten consistencia ninguna, non é unha cousa sólida. Entón, tan pronto lle das ca agua, hasta o bicho salta, é incapaz de volver a andar porque é moi delicadiño, tan pronto lle dá o aire un pouco, o sea, con un chorro de agua insistente de un hoxe e mañán outra vez por se acaso algún volve a anclarse, xa estaría. E se non con paciencia, colles unha bolsiña e vas quitando así as folliñas na que está esa saliva e xa está. Que tampouco non é un problema moi grande, a non ser que me digas que tes moitos. Se me dis que tes unha plantiña así, e nesa plantiña tes 15 ou 20 salivas, bueno, pois igual lle fan daño á planta. Pero tamén cando son adultos xa marchan. Non é algo que... Non é o maior dos males nunha horta. Non fai tanto daño. Está na menguante. Gracias, Bego. Nusca, se pode plantar tomates e pimientos marrones, morrones. Ahora, Sabela, claro, Sabela, mira, vouche dicir unha cousa, depende tanto de onde sondes, eu para axudarvos mellor, é que non sei de onde eres. Ainda encima, claro, en castellano pode ser de calquera parte de España, de Sudamérica. Entonces, dependendo do clima, mira, eu, por exemplo, en toda a zona costeira de Galicia, de Portugal tamén, o sea, unha zona costeira, fai menos frío, non hai heladas pola noite, xa non xea, non hai discos de hielo nos caldeiros de agua que quedan de noite, eso non, aquí non hai. Entonces, aquí, na miña zona, podemos plantar no exterior tomates e pimentos en marzo, a primeiro xa de marzo, o primeiro día de marzo xa podemos empezar a plantar. Podes esperar unha semana, 2 semanas ou así, pero en marzo e a primeiros de abril, aquí, a primeiros de abril ou na segunda semana de abril, é como xa o top de plantar, porque xa despois de abril aquí xa non... é como máis tarde. Por exemplo, no interior, en Ourense, ou, por exemplo, como no Val do Dubre, que fun onte a dar a charla, e descubrín que ali que empezan a plantar tamén a finales de abril ou en maio. En fora. Claro, sorprendeume, pero despois dime de conta que é un val e que teñen un río bastante importante por ali, os ríos sempre teñen moito frío, entonces claro, se vives ao lado dun río que xa fai máis frío, ou eres do interior, ou así, tens que esperar un pouquiño máis. Os tomates e os pimentos e as berenjenas son un tipo de plantas, apuntade, que se chaman solanáceas, o sea, é dun grupo de familias de plantas que se chaman solanáceas, e o seu nome o que indica é que se hacen con sol, solácea, se hacen con sol, necesitan 8 horas de sol diarias, e necesitan que a terra teña, o chan, teña unha temperatura estable de uns 12-15 grados mínimo, e despois tamén necesitan que o ambiente, o caloriño, sea tamén estable, pero de 15-18 grados para arriba, estable xa, o sea, entonces mira na túa zona, cando acabes o riasgo da última helada, pois aí xa podes plantar tomates e pimentos fora, eu só tiño plantados, Hola, desde Malpica, ves, María Dolores Suárez, púxome así esas floriñas, e parece como que me chama, e ves as millor. Desde Malpica, teño negrilla nas camelias, severa, remedio, porfa. Vale. Mira, María Dolores, o teu problema non é a negrilla, por moi severa que sea, o teu problema non é ese, o teu problema é que as camelias
teñen demasiado pulgón agora na primavera. Agora, cando chega a primavera, cos brotes novos, vai a vir pulgón. Si eres unha persona que tes a costumbre de abonar con merda de animal, con caca, sobre todo se é caca fresca, e botas, pois eso, merda de conexo ou merda de jaliñas ou tal, calquera tipo de caca que non estea fermentada previamente, eso dalle un aporte de nitrógeno extra, que é verdad que sí que necesitan, pero se nos pasamos, ou se botas preparados deses químicos de laboratorio, non, que se chama o granulado ou 15-15, esas boliñas que son grises, naranxiñas ou azules ou verdes ou así, esas boliñas que é un alimento preparado que, xa vos digo, que non é o máis axeitado é fertilizar sempre con compost ou con humus. Entón, ti que tes, claro, se botas deso, a camelia é máis calquera planta, vai a botar brotes novos con demasiada carga de nitrógeno e iso vai a facer que os pulgóns se sintan moito máis atraídos por eses brotes novos e que se poñan como locos a poñer ovos ali, e instálanse. Entón, ao haber moito pulgón, o pulgón come salvia. Come a salvia que está circulando por aí, que ten un exceso de nitrógeno porque non abonastes adecuadamente, non? O que fan é cajar, os pulgóns cajan como se fora líquido, non teñen unhas cajadas sólidas como do caracol, como de outros bichos, non? Como a nosa. Cajan líquido. Normalmente, quen se encarga deso, pois, de comer ese líquido son as formigas, que fan o seu traballo tamén. Pero o exceso de caca de pulgón, que xa che digo que é como un líquido, é como se foran gotiñas de mel. As gotiñas de mel, que son a caca do pulgón, caen nas follas todas de abaixo, nas follas vellas. E claro, iso como non come ninguén, o que fai a negrilla é un hongo parasitario oportunista que o único que fai é instalarse na folla e reproducirse moi ben porque ten melasa de pulgón. O sea, a negrilla non vai a facerlle daño directamente a ningunha planta, se é un limoeiro, se é unha camelia ou se é a planta que sea. Directamente non lle fai daño. Cando lle fai daño á planta? A negrilla, non sei se sabedes, pero é como un tipo de suciedade que se instala nas follas, sobre todo en follas carnosas, suculentas, non? Pois eso, as de limoeiro, naranxeiro, as de camelias, porque claro, se teñen exceso de nitrógeno, teñen moito pulgón. Instalas encima das follas e ti daslle co dedo e límpala. O sea, é un hongo que non daña a folla porque non se alimenta da folla, non se alimenta de salvia, non se alimenta do tronco das follas, non se alimenta deso. Do que se alimenta é da caca do pulgón. Entón, instálase aí e o problema ven cando, como aquí a nosa amiga María Dolores, dime que é severa, o sea, que ten as camelias negras. Claro, que pasa se cubres unha planta de un polvillo negro, que non vai a facer ben a fotosíntesis. Entón, as plantas necesitan facer a fotosíntesis para vivir. Se ten todas as follas con unha negrilla severa, tápalle as follas non fan a fotosíntesis e pois vai mermando, vai a menos hasta que pode incluso morrer, pero por unha circunstancia, non por unha enfermedade. A negrilla non é unha enfermedade para as plantas, é un hongo oportunista que está aí. Solucións. Mira con que fertilizas, que non o sei, pero estou segura que fertilizas de alguna maneira das que dicen. Para quitarlle agora esa negrilla severa antes de que veña o calor e antes de que empecen a pujar e a botar xa outra vez brotes novos, colle xabón potásico, dame igual que sea da compra, que sea deste Beltrán, ou ti botei xabón, e bótalle bastante, o sea, como para dicir, vou a lavar. Bótala desfala en agua, o xabón, un par de cucharadas soperas ben en 1 litro, por exemplo, e botou nun fusfús.
non? E ti botalo neso, porque a negrilla ten, a maioría é como unha grasilla, e con que limpamos a grasa? Con xabón. Pois eso, botaslle o xabón, déixalo actuar unha hora ou así, e despois ca manqueira cunha presión moderada, pero non como para arrancarlle as follas, non lle días que a carcher, pero sí ca manqueira, cunha presión moderada, lavaslle o xabón, porque pode ser un exceso de xabón. Xabón potásico, non me uses Fairy, que cando digo Fairy digo calquera outra cousa, porque son químicos, entón despois ao lavalo queda no chan e podes queimar incluso a planta por usar outras. Bueno, pois é un millón de gracias pola explicación. El nombre es Cilúrniga, porque son los primeros habitantes. ¡Ah! Cilúrniga, primeros habitantes de Gijón. ¡Ah, sí! La primeira tribu celta. Ai, que pasión me acabas de... Que xa teño lectura para hoxe, iso interésame a mí moito. Pois non o sabía, moitísimas gracias, así voulle sacar unha foto a isto. Quieto, onde está o mensaje? Aí, quieto. Aí vai. Vou non mirar agora. Pois non sabía, pois moitas gracias. Mi nombre es máis normaliño. Pois a min váleme Cilúrniga. E máis, vaime acordar para a próxima, estou segura. Xa son as 9, que rápido pasa o tempo. Boa semana a todos, Isabel, tal. Dadelle ao me gusta, así. Bueno, pois, que interesante, que paséis unha hermosa semana. Pilar, que estaba aí caladiña nunha saludín aínda. Hola, Pilar. Hai algún lado onde poidamos escoitar os programas teus da radio que aínda non subiches? Eu non podo escoitarte en directo. Que pina me dá isto. Mar, hasta a próxima semana. Temos pendiente eso, a ver se esta semana saco un momentiño para mirar eso que che falín. Bueno, pois o do programa da radio, pois supoño que sí, así como hai calquera programa da tele, haberá un sitio en Google donde poñas programa da radio a tarde, Antón Rebollido, poñedes, programa a tarde, Radio Galega, programa a tarde, Antón Rebollido, e se especificades aínda Nusca Chousa, igual xa vos leva o cacho. Pero claro, o programa dura 3 horas, eu penso que son as 3 horas, é que non encontrei aínda a maneira de poder facer ese corte, poder volo subir, dame... Bueno, que eu teño en tareas pendientes, que este mes estou ocupadísima moito, pero a ver si... que estaba Xavier tamén por aí caladiño. Xavier, como non me falaches antes? Bueno, igual me falaches e non che fixen nin puñetero caso, porque eu tamén son así. Pero moi boa noite, gracias por estar sempre aí. Bueno, miña querida xentiña, vamos alá, que mañán é día de traballo, aínda que sea lunes de Pascua, un bico especial para os meus afillados e as miñas afilladas, todas, bueno, as nosas, que miñas, que vós tamén son deses madriños, padriños, aquí hai que apoquinar todo o mundo, por regalo dos afillados e afilladas. Así que, como mañán é a Pascua, pois un bico moi especial para os nosos afillados e as nosas afilladas do canal. Coidádevos moitísimo, portádevos ben, un biquiño. Así.